Ola, boas, hoxe que xa somos máis de 900 persoas no canal, que a verdade é unha cifra impresionante. A este ritmo imos chegar a ser 1000 antes de facerse un ano de que decidín comezar con este proxecto, o 12 de marzo, por certo. Traio-vos outro vídeo de recomendación, mas este vídeo non vai ser tanto de recomendación dun libro en concreto como os que fixen antes que tedes por aquí, senón de recomendación dun proxecto literario que eu adoro. O proxecto do que vos veño a falar hoxe é Leite Edición. Leite Edición é unha editora independente, non depende de ningún organismo, senón que son, como se definen elos, un grupo de amizades, de achegades, que se reúnen para divertirse, pasar o tempo e ademais publicar os seus textos, a súa literatura. Todo o proxecto está así cargado dun ton moi persoal, un pouco informal, que axuda a xente un pouco externa á literatura galega a chegarse a ela. Esta editora, ou grupo de amizades, caracterízase principalmente por publicar voces novas. A través dos seus libros podemos achegarnos á literatura que se está facendo hoxe en día en Galiza, a literatura que fai xente de relativamente pouca idade e as novas correntes ou tendencias que se están dando. Ademais, dentro destas voces novas tamén pode estar a túa, porque eles están abertes a que lles envíes textos, aínda que como non sempre están publicando, non saben se terán sempre a capacidade de publicar o que lle envíes, mas sempre podes probar. Así eu considero Leite Edicións un xeito moi chulo de achegarte á literatura que se está facendo hoxe en día, estas voces novas, ademais porque unha das súas principais políticas é facer a literatura galega accesible creando prezos populares. Todos os seus textos teñen prezos moi rebaixados e moi accesibles para case calquer persoa. É algo que se agradece moitísimo porque así están a dinamizar a nosa literatura. Están luitando non polo beneficio económico, senón porque cada vez máis xente lea en galego e non sexa algo privativo, algo que só poida facer a xente con cartos. Antes falábamos de como nesta editora publican sobre todo voces novas e grazas a isto tamén chega outro dos pontos polos que igual vos queredes achegar a ela, que os temas que se tratan nestes libros, como son libros de voces moi novas, son temas moi actuais e que case calquera persoa pode sentirse identificada co que estes din. Eu penso que moitas das experiencias, dos sentimentos que topamos en todo o seu catálogo son cousas que nos pasaron a nos mesmes, sobre todo a xente nova. Eu gosto moito de ler os seus libros porque adoro ver como o que eu sinto, o que eu pensei ou mesmo experiencias que eu pasei xa as viviu, pasou, pensou alguén que ten unha vida igual moi diferente a miña, mas que estamos vivendo no mesmo contexto. Ao fin e ao cabo, moitas cousas que vivemos son semellantes. É moi chulo ver como alguén totalmente alleo a ti pode descrever tan á perfección como ti te sentes. Alén diso, Leite Edicións é un proxecto que se preocupa moito por chegar a conectar coa xente. E para iso teñen varios elementos nos que están constantemente innovando, engadindo novas funcións como son as súas aplicacións. Teñen unha aplicación que vos deixarei a ligazón para descargar nos vosos móviles na caixa da descripción, na que podemos atopar cousas tan diversas como información sobre a propia editora ou un catálogo online no que inclúen textos completamente gratuitos que podes baixar e ler no teu aplicativo. Continuamos coa súa política de facer a literatura galega algo accesible a toda a xente e non que dependa do poder adquisitivo. É unha app que está en constante ampliación, están sempre engadindo cousas novas e teñen moitos proxectos e moitas ideas para engadir, e tamén ten cousas tan divertidas como o test que incluía a súa primeira edición, que era un test sobre que tipo de poeta eres. Eu deixo vos aquí o meu resultado, vos podedes baixar a aplicación e facelo, mas xa vedes que é todo nun ton moi amigable, moi humorístico, moi familiar. Podedes deixarme nos comentarios tamén o voso resultado e rimos un pouco xuntes. Ademais, están a traballar ao mesmo tempo nunha nova app que consistirá nunha especie de cuadernillo rubio para poetas que nos permitirá darlle forma aos nosos textos e xogar un pouco. Deixo vos por aquí unhas imaxes que me cederon en exclusiva para o vídeo e diredes vos, wow, unha editora independente que se preocupa tanto polo seu público, facendo prezos accesibles, dúas apps, publicando voces novas. Que máis pode ter de bo? Moito máis. De feito, se ides a Twitter, contan cun bot, @leitebot, que é unha proposta super graciosa e creo que é algo moi innovador e que só conta con isto esta editorial. Leite Edicións crearon unha intelixencia artificial que o que fai é coller fragmentos dos diferentes textos que teñen publicados na editorial e mesturalos, creando así algúns tweets como os que están aparecendo no ecran. Incluso chegan a ter sentido e a dicer cousas moi curiosas. Esta intelixencia artificial tamén mestura os nomes das persoas que os escreveron, creando novos textos de novas poetas que en realidade nunca existiron, e engadindo algunha cousa máis como ligazóns a cancións ou cousas semellantes. Para conectar co lectorado quedáramos en que tiñan dúas apps e un bot. E ademais, tamén crearon un reto literario para este 2021 co hashtag Escrita Leiteira. De feito, se buscades polas redes hashtag Escrita Leiteira atoparedes moitos textos
textos relacionados con este reto literario. En que consiste? Pois calquera persoa que escreva e que lle apeteza pode publicar en redes, ou se vos dá moita vergoña podedes enviarlle o seu correo, textos seguindo as premisas que propoñen cada mes deste 2021. Por exemplo, para que o entendades mellor, este xaneiro a premisa era escrever un texto como se comezase o 2051, e isto obrigounos a xente que fixemos textos, que creamos cousas, a pensar fora da nosa zona de confort e introducirnos noutros xéneros que normalmente igual non chegamos a escrever. Por exemplo, eu mesmo fixen un fío en Twitter que poderedes topar tamén na caixa de descripción, como as ligazóns a todas as cousas das que estou falando, no que escreví un conto con esta proposta dentro dunha estética un pouco distópica, que non é algo que eu acostumo a facer. Ademais, dentro de todos os textos recibidos cada mes, escollerán os 3 que máis lles gusten e farán algo con eles. Aínda non temos moi claro o que será, mas vos probade a enviar textos, que sempre é moi gracioso e pasas un bo anaco. O sistema literario galego, como calquer outro sistema, coa chegada dos novos tempos é algo que precisa de innovación, de crear cousas novas, como a inteligencia artificial ou as aplicacións. E Leite Edicións, dentro da súa liña innovadora, está creando novos formatos de libro. Vos sabedes que normalmente os libros constan dunha capa, unha contracapa e dentro contido. Pois en Leite Edicións tamén están tentando romper un pouco con isto. E como se pode romper un pouco con isto? Pois vou vos deixar, mentres vos lo explico, un vídeo por aquí no que vemos como se monta o poemario Espiña de Lucía Cernadas. Este novo formato que propoñen, por exemplo, é unha páxina na que por unha banda temos unha ilustración, un debuxo e pola outra temos os poemas. De xeito un pouco desorganizado para que nós, ao doblalo, podamos darlle forma ao libro e xeito dunha manualidade, como se di en inglés, un do it yourself. Así fuxen un pouco das formas tradicionais e crean cousas moi orixinais que rompen o establecido e das que eu gosto moito e semellanme moi interesantes. De feito, en poemarios como Espiñas, se tedes xa o formato doblado co libro así en pequeno e queredes volver ver a ilustración orixinal, tan só tedes que desdobralo e xa tedes outra vez o formato orixinal. Eu creo que xa vos din unha chea de motivos para chegarvos a Leite Edicións, mas se non sabedes por onde comezar, eu vou vos facer unha pequena recomendación dentro de todo o catálogo de Leite Edicións e que teñen unha colección de poesía chamada Cosmos. Esta colección que vedes aquí conta con 5 poemarios moi curtiños de 4 diferentes voces, cos que estou seguro de que vos sentiredes super identificades e que ademais vos achegaredes a novas voces e saberedes un pouco da súa liña temática, da súa estética. Ademais, os poemarios, como libro obxecto, como vedes, tamén están moi cuidados. De feito, seguramente agora este a deixar unhas fotos no ecrán para que vexades un pouco mellor, mas son iso, libros moi curtiños, cunha portada feita en cartulina de cor, ou branca no caso de Escaparate de Afra Torrado, que inclúen nalgúns casos imaxes ou debuxos dentro. Ademais de todo o que dixen, Leite Edicións está xerando novas ideas, renovándose constantemente. De feito, isto que vos vou contar é un pouco exclusiva, mas, por exemplo, están traballando nunha antoloxía de textos de moitas persoas diferentes, na que van participar persoas galegas cunha traxectoria xa bastante consolidada. Entón, a miña listaxe de razóns máis importantes polas que vos pode interesar Leite Edicións a día de hoxe, a febreiro de 2021, xa a tedes aquí, mas como este é un proxecto que está constantemente en evolución, aseguro vos que vos seredes quen de topar novas razóns e de que Leite Edicións creará moitas novas cousas que vos fagan querer achegarvos ao seu proxecto. Así que o vídeo de hoxe remata aquí. Na caixa da descripción tedes diversas ligazóns para informarvos máis sobre todo o que contei, para acceder ás diversas cousas que fun mencionando, así que agardo vervos publicando os vosos textos por redes baixo o hashtag escrita leiteira 2021, ou mesmo lervos nalgúns dos libros que sacarán Leite Edicións próximamente, ou toparvos por redes comentando moito que vos gustou a colección Cosmos ou outros libros do seu catálogo, ou facendo test de que tipo de poeta eres, que é moi gracioso. Así que moitas grazas, un saúdo e deixovos por aquí un vídeo aleatorio e un círculo no que vos podedes suscribir á miña canle a ver se chegamos a ese obxectivo de 1000 persoas antes do 12 de marzo.